Ola, bo día, alumnado. Xa que isto vai para largo, vou facer uns arquivos de audio acerca dos temas que imos a ir vendo. Para empezar, pois vou subir este arquivo de audio sobre o tema de ética, que é o que estábamos dando cando comezou todo o tema. Así que iso, vamos repasar un pouco o que xa empezamos a ver nas clases, pero que algúns non chegastes a ver concluído, xa que xa non viñestes o propio venres como é normal. Vai ser un arquivo de audio para acompañar o PowerPoint, así que se o tedes a man cando o vexades, pois será vos mellor. Para empezar, sabedes que estábamos ca unidade 7, éticas aplicadas, e que esta se divide en tres partes. Nunha primeira parte abordábamos que era isto da ética, nunha segunda parte cales eran as ramas da ética, e nunha terceira parte metíamonos nos problemas que aborda a ética aplicada. En canto a ética, recordaredes pois que comeza co apartado sobre o obxecto da ética, que viña acompañado dun texto, e basicamente a idea tanto deste texto como será, digamos, o contido teórico a acompañar é que a ética ou a filosofía moral reflexiona sobre a moral, e a súa vez a moral ven de termos como costume, como carácter, e ten que ver con como nos comportamos os individuos, con cales consideramos que son os fins polos cales nos movemos e con como, digamos, cales son as nosas concepcións do ben, do mal, do xusto, do injusto polas cales pois nos movemos. Neste sentido, a moral adoita ter unha linguaxe prescritiva, debes facer tal cousa, non debes facer tal outra e demais. Mentras que a ética trata de ser unha reflexión sobre a moral e trata de ir máis alá, buscando esos primeiros principios polos que se basa ou ver se é unha moral coherente ou non o é, ou este tipo de cuestións. En canto a ética, pois imos a ver pois que se divide en tres ramas, pero isto xa veremos posteriormente. Despois vimos o das funcións da ética. Recordaredes que eran basicamente 5 funcións, que son as 5 funcións que se atribúen á ética. Por un lado está a función moral ou moralizadora. A ética pretende moralizar ou valorar a vida dos seres humanos, darlle criterios e valores que lle axuden a elaborar xuizos morais, saber así como debe comportarse con respecto dos outros. Despois está a personalizadora, en canto que a ética axuda, digamos, a formarnos como individuos, como persoas, o cal nos permitirá tamén vivir en sociedade, convivir cos outros. E, por outro lado, está esa función crítica, que ten que ver con que a ética nos dá uns ideais acerca de como pensamos que nos debemos de comportar e cos cales podemos comparar a realidade e así facer esa función crítica, facer esa función que ten que ver con sinalar que cousas pois non seguían polos nosos principios morais, que cousas consideramos que son malas e demais, vinculada a esta función utópica, que é similar en canto a que nos ideamos unha concepción do ben ou da sociedade que consideramos ideal, e estes ideais permítenos pois comparar ca situación que estamos e servir como guía para camiñar cara a eles. Neste sentido, son unhas metas irrealizables, pero que nos sirven para ver cara onde queremos ir. E por último, estaba a función creadora de valores, que ten que ver con que a ética pois reflexiona sobre eso, que é o bo, que é o malo, que é o xusto, que é o injusto, e digamos que elabora pois diferentes concepcións morais, propondo valores sobre este tipo de cuestións e sobre como debemos comportarnos. A respecto desto, pois tiñades dúas actividades, que é o obxecto da ética, ou cales son as funcións da ética, e despois xa nos metíamos pois nas ramas da ética. En canto a ramas da ética, recordaredes que, como vimos, son tres ramas: a ética normativa, a metaética e a ética aplicada. En canto a ética normativa, que é a primeira concepción que vimos, pois ten que ver cas teorías acerca de que é o correcto. E a cuestión é que vai haber dous paradigmas. Un paradigma que vai identificar o correcto co bo, e que vai dicir se algo é bo, pois xa é correcto, e que ten que ver pois con todas esas éticas máis de consecuencias, consecuencialistas, que ten que ver pois eso, se isto vai a mellorar o ben do conxunto da sociedade, entonces é correcto facer isto. En cambio, por outro lado, hai outras concepcións éticas que din que
o correcto non ten por que identificarse co bo. Hai cousas que, aínda que puideran levar a un resultado mellor para a maioría, non son correctas, porque o mellor pois van contra unha minoría ou incumplen unha serie de principios morais que nos podemos ter. Estas son as éticas deontolóxicas ou de principios. E digamos que eso, en base que dentro da ética normativa, acerca das teorías do correcto, pois temos basicamente estas dúas orientacións, a deontologista e a consecuencialista. E eso, xa as viramos e recordaredes pois que eso, que a ética deontologista, como o código deontolóxico dos médicos ou dos demais, pois pensan que hai unha serie de cousas que nunca está permitido facer. Nunca poderemos facelas, sexan cal sexan as situacións, o contexto ou as consecuencias. Mentras que para as éticas consecuencialistas hai que, digamos, avaliar en cada caso cales son as consecuencias das nosas accións. E, digamos que si saltarnos un principio moral ou unha idea que pensábamos que de primeiras non era algo que fose bo facelo, se vemos que podemos ganar algo moito mellor, pois entonces podemos optar por hilo. Esas son as éticas consecuencialistas. Neste sentido, recordaredes pois casos como o de mentir, matar ou demais. Unha ética deontologista que pensara que a mentira sempre está mal, pois non aceptaría mentir se eso, por exemplo, salvase a outra persoa. Se, por exemplo, evitásemos así que alguén, pois, lle causase un mal a outro despois de descubrir a verdade sobre algún asunto. En cambio, para un consecuencialista sería fácil. Se ve que vai a levar a un peor resultado, pois decir a verdade, preferiría mentir. Por outra banda, está eso, o tema de matar. Para unha ética deontologista que considerara que matar está mal, pois sempre considerará que está mal, aínda que isto poida salvar máis vidas ou, digamos, entrar en este tipo de cálculos. En cambio, desde a ética consecuencialista, pois sempre hai que realizar estes cálculos. Recordaré desos casos que vimos, co caso dos trens, o trolley problem e todo isto. E, bueno, se estades seguindo as noticias estes días e sabedes dos conflictos que hai entre Holanda, España, Italia e demais, un tema aí de fondo é si vale a pena, digamos, gastar os recursos ou as camas UCI para as persoas máis maiores e que teñen menos posibilidades de sobrevivir, ou si pola contra habería, digamos, que ser eficientes, entre comillas, no sentido de por todo este gasto ou estes recursos centralos nas persoas que teñen máis probabilidades. Pois unha ética consecuencialista que fixera un cálculo que lle dixera que se centramos, digamos, a atención nesta parte da sociedade e se, digamos, nos olvidamos dunha certa minoría de persoas nunha situación máis fastidiada, pois o mellor para o conxunto da sociedade podía entender que era mellor, entonces optar por estas solucións. Mentras que outros, que se basen nunha ética deontologista, negaríanse facer este tipo de cálculos e seguirían lle dando, digamos, ese servizo a persoas aínda que tuveran baixa probabilidade de sair adiante, pero que, de facto, sí que hai quen o consigue. Digamos que este é un exemplo no que, pois, cun asunto de, por exemplo, repartirnos medios limitados, como pode ser os recursos médicos, pois leva a diferentes conflictos éticos, como sabedes. Por outro lado está a metaética. A segunda das ramas da ética, recordaredes pois que esta basicamente se centra na linguaxe moral e, digamos, en problemas sobre a fundamentación da propia ética, en canto pois todo o que ten que ver cos presupostos metafísicos, ontolóxicos, psicolóxicos, ca pregunta de que é un feito moral, este tipo de cuestións. E por último, dentro destas ramas da ética, atópase a ética aplicada. Recordaredes que a ética aplicada é aquela ética que, digamos, ten que ver cas reflexións máis actuais acerca de problemas que se nos presentan e sobre os que non podemos evitar pois dar algún tipo de opinión moral sobre si como debemos comportarnos. Neste sentido, pois a ética aplicada pois se xorde como un esforzo para dar unha resposta desde a reflexión filosófica aos conflictos morais máis actuais e que teñen que ver en moitos casos pois cos cambios sociais ou cos avances científicos. Recordaredes neste sentido que nos vimos 3
asuntos ou problemas abordados pola ética aplicada e que se vinculan ca bioética en todos os casos, que digamos a reflexión que ten que ver da ética da vida, e que van ser, por un lado, o aborto, por outro lado, a eutanasia, e por outro lado, pois a ética moral, a ética animal, ou a consideración moral dos animais. Como decimos, os tres problemas están vinculados pois ca bioética, en tanto que esa rama da ética que se dedica pois a prover os principios para a conduta correcta do ser humano con respecto á vida. E digamos que teñen que ver con eso, o aborto co inicio da vida, a eutanasia co final da vida, e por outro lado está un pouco distinto, pero ten que ver tamén en canto que forma parte pois dos seres vivos, pois da consideración moral ou non de outros seres, neste caso pois dos animais. Estes serían pois os tres problemas aos que nos achegamos dentro desta unidade. En canto ao problema do aborto, pois sabedes que aquí a cuestión central é o debate o debate de en donde comeza ou non a vida, en donde si a vida ten un valor intrínseco ou non, e sobre si en este tipo de problemas entran outras cuestións como o do dereito a decidir sobre o propio corpo ou este tipo de cuestións. Neste sentido, en canto aos argumentos, recordaredes que por un lado vimos que había unhas posturas que estaban en contra do aborto a partir do feito de considerar que a vida é sagrada, que a vida pois non se lle pode quitar a ninguén, é un principio, digamos, moral, o de non matar, pero digamos aplicado neste caso, pois eso, aos cigotos, aos fetos e demais, e que demais pois desde esta concepción religiosa considerábase que tras a concepción xa a alma entraba, digamos, nese novo ser, e que polo tanto desde o minuto 1, por decir así, pois xa é unha vida humana e polo tanto xa ten un valor intrínseco que non se pode quitar. E bueno, recordaredes que tedes un par de vídeos sobre esta postura en relación ao Papa e como o Papa a defende, e despois recordaremos que tamén pois vimos como este argumento se lle responde de dúas formas. Por un lado, apelando a que a vida humana como tal non comeza naquele instante, sino máis adiante, cando ese ser comeza a ter unha certa conciencia, unha certa, digamos, sintiencia e facultade de sentir, que non comezaría ata polo menos 2 meses da concepción, e que, polo tanto, legitima pois practicar o aborto ou a interrupción do embarazo, digamos, neses primeiros 2 meses ou 8 semanas, que, digamos, é o criterio máis científico. E, por outro lado, está tamén aqueles que desde a ética o que din é que a vida humana non ten un valor intrínseco, nin un valor sagrado, porque a cuestión é que desde esa concepción religiosa a vida é como un don que nos deu Deus e que nos non podemos quitárnolo, non podemos nin suicidarnos, nin podemos, digamos, facer a eutanasia, nin podemos facer o aborto, porque a vida non é nosa, é algo como que nos deixaron pero que non é noso. E a cuestión é que certas concepcións van a criticar este argumento dicindo que a vida non ten un valor intrínseco ou senón que o seu valor ten que ver con poder ter experiencias positivas na nosa vida, con poder disfrutar, con poder ser felices e todo este tipo de cousas. E que ademais, pois eso, que a vida é nosa e nós somos os que temos que decidir cando comeza ou polo menos cando remata. Este argumento que tamén valerá para o tema da eutanasia, pois aquí vale para sinalar eso, que, aínda que se pudera considerar unha vida humana desde o minuto 1, por decirlo así, eso non quita que non se pudera quitar si, digamos, consideráramos que para a nai e para esa propia criatura ou futura criatura, pois é mellor que non exista ou que cese de existir ou que non chegue a existir en canto a vida futuro que poderían ter pois esa nai, se ten ese fillo en determinadas condicións, ou ese fillo se é tido pois en esas determinadas condicións, sobre todo pois se unha nai xoven, se unha nai sin recursos
ou este tipo de argumentos. Pois todo isto ten que ver ca consideración, sobre todo desde o punto de vista máis consecuencialista, de que vida pois pode ser máis feliz ou ser mellor. E se consideran pois que en determinadas condicións esa vida pois non vai ser feliz ou vai ser menos feliz en conxunto que a vida que podería ter esa muller se non tuvera ese fillo, ou se tuvese outro fillo distinto máis tarde, pois entonces estarían a favor. Por outro lado, tamén vimos pois algúns argumentos máis en canto como a muller pois ten propiedades sobre o seu propio corpo, que digamos é outro tipo de argumento máis vinculado a esta cuestión que xa vos decía, que tamén aparece no caso da eutanasia, dunha concepción máis liberal da propia vida humana, unha concepción máis liberal en canto do dereito á propiedade. Eu teño propiedade sobre mí mesmo e teño decisión, pois eso, de cesar unha posible vida futura que sairá de min ou cesar a miña propia vida. Esta é outra concepción e tamén anda por aí. Despois, aparte de ver estes argumentos, pois tamén vimos pois outro problema, que é o problema do fin da vida ou da eutanasia. E como víamos, pois é un caso similar, en canto a que o problema ten que ver co fin da vida e co problema de se a vida pois ten un valor intrínseco ou non, sobre se podemos quitarlle a vida a outro se este outro quere e demais. E que aquí a cuestión é que está, é que por un lado, pois desde unha postura máis religiosa se defende que é Deus o que nos dá a vida e que nós non a podemos quitar, e hai outros que apelan a que a nosa vida non nos la deu Deus e ademais pois é nosa e que nós temos que ter dereito a poder facer con ela o que queiramos. E aínda aqueles que consideran que a vida humana pois, aínda que non sexa nosa, sei que ten un valor hasta certo punto pois intrínseco en base a cuestións como os dereitos humanos e demais, pois poden aceptar excepcións, que basicamente o que vemos nas leis da eutanasia. A eutanasia, tal como se defende actualmente nas nosas sociedades, as leis que se plantexan, non teñen tanto que ver con que calquera pode facer a eutanasia no momento que queira, como en considerar que hai certos momentos, certas condicións nas que, digamos que a vida humana pois xa deixa de ser digna, no sentido de que un xa, digamos, o pasa tan mal que se el prefiro morrer, pois o máis humano é axudarlle. Isto basicamente é o que plantexan as diferentes leis que se foron formulando estes anos, tanto en España como en Portugal ou outros países, e que teñen que ver pois con esas excepcións. E que a cuestión de, ademais de un control moi rígido, de que esas persoas teñen que ter certas enfermidades moi graves, certas limitacións, deben ter, digamos, xa intentado moitos outros recursos para curarse ou para sobrelevalo, e deben ter, pois, todo eso, toda unha vontade por escrito de que queren facer iso, teñen que ter, digamos, que ver visitado psicólogos e demais, digamos que hai un control moi exhaustivo, pero que basicamente o que sinala é que eso, que hai determinadas circunstancias nas que pode ser aceptable. E isto pois ten que ver con esa postura máis consecuencialista, máis de vamos a valorar cada caso, vamos a valorar esas circunstancias excepcionais polas cales, ainda que non matar sexa o principio que digamos aceptamos válido, polo que debemos regirnos, pois hai certos casos nos que consideramos que o non sufrimento, ou digamos aliviar todo eso, pois pode ser máis beneficioso para o individuo ou para o conjunto da sociedade que a outra opción. Por último, vimos o caso do problema da consideración moral dos animais. Aquí está o tema que vos contaba de que a consideración moral acostuma a empezar por nós mesmos, considerámonos, témonos en conta a nós mesmos. Despois, esténdese a familia, temos en conta a nosa familia. Despois, pois, algúns amplían o seu barrio, outros amplían o seu concello, a súa provincia, a súa comunidade.
outros amplíano máis ata o seu país, outros amplíano, digamos, a toda a humanidade, e por último, pois está a cousa dos que, aparte de considerar os seres humanos moralmente e telos en conta a hora de comportarse, por exemplo, a hora de pensar vou comprar esta roupa ou vou comprar esta outra en base a que esta foi feita con man de obra escrava ou calquera tipo de argumento así, pois aparte de ter en consideración ese tipo de cousas, pois pensa tamén noutros seres como poidan ser os animais. Isto, digamos que ten que ver con eso, con ir ampliando esa consideración moral en ter en conta os animais, a hora de pensar como debemos comportarnos, que debemos facer, que debemos comprar, a donde debemos ir, pois, si consideramos que debemos considerar moralmente os animais ou non, pois isto vai nos levar, digamos, a facer unhas cousas ou outras. E aquí a cuestión, en torno á consideración moral dos animais, pois habería dúas grandes posturas. Básicamente, os que están en contra e os que están a favor. En canto os que están en contra, os que consideran que non debemos considerar moralmente os animais, ou polo menos non ao mesmo nivel que os humanos e demais, argumentan pois que o ser humano sí que vai considerar moralmente pola súa racionalidade, a súa inteligencia, porque a nosa especie, porque somos nós, basicamente, e digamos que é unha postura que se atopa na propia Biblia cristiá, cando se fala de que o ser humano faga co que queira co resto dos animais. E por outro lado, dentro desta postura, eso, hai os que van máis ao extremo pensando que se pode facer o que sexa cos animais, e hai outros que pensan que certas cousas pois sí que hai que limitalas, teren certa consideración aos animais, pero sempre como algo subsidiario e nunca a nivel de igualdade con respecto dos humanos. Esta é unha postura, digamos, antropocéntrica ou especista, pero digamos máis ligeira que a outra como máis radical de poder facer o que sexa, matar a quen sexa, mentras sexa un animal ou demais. E aparte destas dúas posturas, digamos, que teñen que ver ca non consideración ou con non consideración en igualdade, pois aparte de, digamos, estas dúas versións desta postura contraria, hai tamén a postura de que sí debemos considerar aos animais e, ademais, facelo ao nivel dos seres humanos. Esta é a postura que, como víades aí nun vídeo, pois defende Óscar Horta e defenden outros autores vinculados á ética animal, ao animalismo e demais, e que basicamente o que defenden é que apelar á inteligencia, apelar á racionalidade non é un criterio válido, nin tampouco apelar á especie, porque isto, digamos, sería un prexuizo máis, o prexuizo especista, similar ao racismo ou etnocentrismo, de pôr a un grupo de humanos por encima de outros, neste caso, pois, os humanos por encima dos animais. E dende esta perspectiva, pois, a cuestión é que o único criterio válido para a consideración moral é o criterio da sintiencia, o feito de poder ter experiencias positivas e negativas, poder sufrir ou disfrutar. Porque, digamos, a hora de considerar como debemos comportarnos, o fundamental é como lle afecta a outros, e quen pode ser afectado. Aquel que non poida ser afectado, que non poida sufrir ou non poida disfrutar en base ao que eu faga, pois non ten sentido considerarlo moralmente. Pero todos aqueles que sí que o fagan, sí que ten sentido facelo. Sexan animais, sexan persoas, ou sexan, digamos, ese tipo de persoas que poidan ter determinados problemas para non ter o mismo nivel, digamos, de inteligencia, ou non ter, porque ao mellor aínda son bebés, ou outra serie de cuestións que, digamos, non cumplen ese criterio que ás veces apelaban os primeiros para dicir que o ser humano estaba por encima. Pero a cuestión é que desde esta perspectiva a todos, sexan seres humanos plenamente desenvoltos, bebés, sexan animais, teñan máis capacidade ou menos intelectual ou demais, pois a cuestión é que todos, en tanto que poden sufrir e disfrutar, en tanto que lle podemos causar un mal ou un ben, pois debemos telos en conta. Esta, digamos, é esa última postura que basicamente pois, é a que reclama pois evitar o sufrimento que lle causamos aos animais. En base pois, a esta postura, pois deféndese abolir todo ese tipo de prácticas como a experimentación con animais,
o uso de animais para diversión en zoos, caza deportiva sobre todo, cetrería e todo este tipo de cousas. E despois, pois, dentro destes están os que falan de abolir o consumo de animais, xa sexa o vegetarianismo, como eliminar consumo de animais, ou o veganismo, como eliminar consumo de animais e de calquera derivado dos mesmos. E bueno, con isto estaríamos rematando. A cuestión é que aquí pois habería unha serie de debates, e a cuestión é que tanto desde unha perspectiva deontologista como consecuencialista poderíase abordar a situación. Os deontologistas que estuveran en contra de facerlle este tipo de cousas aos animais que os consideraran moralmente, pois eles non aceptarían ningún tipo de práctica. En cambio, un consecuencialista pois pensaría que en cada caso pois hai que ver realmente se levar a cabo unha medida ou non provoca un ben ao conxunto ou non que o legitime ou justifique. Podemos pensar como dende o consecuencialismo, pois, ao mellor habría autores que considerarían que, por exemplo, a experimentación con animais, si dese un resultado moi positivo, ao mellor consideraban que podía ser válido. Pero claro, ao mellor estes consecuencialistas tamén estarían de acordo ca experimentación con seres humanos. Podes pensar ahora con todo isto do coronavirus, e como, digamos, está habendo determinados experimentos con animais, pero tamén está habendo experimentos con humanos que se ofrecen voluntarios, así que tamén é outra cuestión distinta, pero tanto en Estados Unidos como na China, pois está habendo experimentos que, digamos, se fan habitualmente. E bueno, por último está eso, que desde hai outra versión do consecuencialismo, que é o consecuencialismo negativo, que o que busca é evitar provocar sufrimento aos demais, é dicir, en vez de ter en conta o prazer, o ben, o benestar, sobre todo céntrase en evitar o malestar, en evitar que provoquemos sufrimento aos demais. E para eles, pois o uso de píldoras anticonceptivas, no caso dos animais, é dicir, darlle píldoras anticonceptivas para que nazcan menos e así, pois, non sufran tanto, como por exemplo no caso das pombas ou de outros animais, pois é visto como un método tamén moi importante de intervención no mundo animal que, digamos, é apoiada desde esta perspectiva, porque evita, digamos, moito sufrimento no mundo se evitamos pois que nazcan tantos animais en esas situacións máis fastidiadas. E bueno, con isto pois acabamos e xa vimos un pouco esta unidade. Se o confinamento sigue, pois xa vos subirei algún vídeo máis das unidades que veñen. Que vaya todo ben. Chao.